O alcalde de Boiro mantivo unha reunión co conselleiro de Economía para transmitirlle as necesidades de Boiro. No encontro analizouse a demanda de mellora da seguridade no polígono de Espiñeira, a dinamización do comercio local e distintas accións formativas. No marco das reunións co alcalde de Boiro, José Ramón Romero, ven mantendo cos responsables dos distintos departamentos da Xunta, esta semana reuniuse co conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde, para abordar novas vías de colaboración entre o Concello e a Xunta orientadas á dinamización económica do municipio. O alcalde e o conselleiro de Economía revisaron as axudas que a Consellería concede aos concellos e en particular ao de Boiro. En concreto, revisaron as actuacións máis recentes que se están a realizar no municipio, como son a ampliación do sistema de vixilancia con cámaras de seguridade e a mellora do vial da fase 2 do polígono de Espiñeira na que se está a traballar. José Ramón Romero aproveitou para transmitirlle ao conselleiro unha preocupación dos empresarios do polígono relativa á seguridade. Para solucionala, quedouse en realizar un peche perimetral de seguridade antiincendios que bordea a superficie do polígono industrial e mellorar tamén as vías de acceso para o equipo de emerxencias por detrás das naves, unha medida para que se van buscar axudas e a financiación precisas. Estamos falando pois da mellora do vial que xa finalizamos esta semana do polígono, da segunda fase do polígono, onde se arreglou todo o que é o asfaltado de toda a segunda fase. Tamén estamos falando que estamos en execución da montaxe de novas cámaras de vixilancia para o polígono. Vamos a aumentar con moi considerable o número de cámaras de vixilancia, incluso vai levar lectores de matrícula para ler as matrículas que entran no polígono. Tamén estamos falando un pouquiño tamén do tema da formación para potenciar o viveiro de empresas e o centro de formación de hostelería, que nestes momentos estamos facendo uns obradoiros e tamén nos concederon accións formativas para desempleados. Estamos falando un pouquiño sobre ese tema. E depois tamén lle transmitei unha das preocupacións que teñen os empresarios do polígono de empresarios de Espiñeira, que é habilitar as carreteras que hai ao redor do Concello para o tema de vixilancia e tamén para o tema de, en caso de algún incendio de unhas naves, pois ter acceso tamén á parte trasera das naves e tamén cerrar o que é o perímetro do propio polígono. Do mesmo xeito, na reunión tamén se analizaron as iniciativas que se están a desenvolver no eido da formación para o emprego, a dinamización comercial ou a digitalización do comercio de proximidade e de cara tamén á diversificación económica do municipio. O importante, sabemos que dependemos moito do sector primario, tema conserva e tal, e, estamos falando tamén, de empezar a diversificar no Concello e incluso na comarca por outros sectores estratégicos e potencialos, como pode ser o tema do turismo. Tamén falamos que habría que potenciar o tema forestal. Temos no Barbanza moita masa forestal e non lle estamos sacando o proveito, e en Boiro é o caso. Estamos mirando de potenciar outros sectores. En total, este ano, a Consellería de Economía está a apoiar ao Concello de Boiro, empresas e veciños con máis de 900.000 euros. A reunión foi moi produtiva para o sector boirense.